antes, comecei a xogar con 8 anos no colexio de Seixo, nunha promoción que fixeron, e despois dali paseime ao balonmán Cangas. Cangas, sendo xogador, empecei a adestrar aos rapaces pequenos, e me gustou, e dai xa me pasei a estudiar, son licenciado, e despois en Cangas, co primeiro equipo, fixen de entrenador e xogador, e gustoume moito a idea de adestrar. Se tivera que escoller, quizás me quedaría co de xogador porque ten menos problemas e menos dores de cabeza. O meu mellor momento quizás foi o debut en Asobal, co equipo, co Frigoríficos, e tamén podíamos dicir o ascenso de AB a Asobal en Pamplona, e o peor, quizás, as lesións. Estar de Galicia foi duro, sobre todo porque deixas a moita xente atrás, pero bueno, foi unha oportunidade boa, unha boa oferta profesional de Ibiza, e a verdad que levo desde 2010 aquí, estou moi contento, é como a miña segunda casa, e bueno, o que máis boto de menos é a familia sobre todo, os amigos, e bueno, tamén o que se come en Galicia e o que se vive, e por suposto o balonmán galego. Se teño que elixir un xogador, elixo a Talan, porque cando era cativo era no que me fixaba moito, gustaba moito como xogaba. Un adestrador que me quizáis con Leti, que foi o dos primeiros, e que me inculcou moito o traballo, ganas de mellorar. E como club, pois con Cangas, por todo o que me deu, e ahora mismo con Ibiza, claro que estou aquí. A miña comida favorita é o cocido, como bo galego, e a miña bebida, por suposto, a 1906. Como libro, escollería Os Pilares da Terra, de Ken Follett, é unha película, o de Matrix, gustoume moito, e como unha canción, pois A vereda da porta atrás, de Extremoduro. A min o balonmán é casi todo, porque xúntase que é meu traballo e que é a miña pasión. Como xogador e como adestrador quizáis me definiría da mesma forma, loitador, traballador, sempre con ganas de mellorar e de intentar facer as cousas ben. E como persona, creo que son unha persona sinxela, amigo dos meus amigos e sobre todo empático. Un soño, bueno, pediría dous, agora que estamos así, salir desta situación, que é un pouco incómoda para todos, e ao Lonse pediría intentar facer algo importante no mundo do balonmán. Unha aperta moi grande dende Ibiza para toda a xente de Galicia.